Moitas gracias, Pablo, moitas gracias, Sergio. Como son unha boa persona, vou esquecer que se olvidaran de min, que nin co pelo azul destaca unha. Pero bueno. Non vos preocupedes se o Shazam non vos colleu algunha das cancións que nos tocou Sergio, porque as composicións que acabades de escoitar foron Feeling Good, Mia Sebastian Theme, de La La Land, e unha peza da banda sonora do Señor dos Anéis. Outro aplauso para Sergio, non? Pero desde logo, agora, non podíamos esquecernos de premiar a esas persoas que foron quen de facer isto que todos decimos, pero que ninguén fai. Isto de, este ano poñome en serio. Así que agora o noso vicedirector, Julio Astor, vai a entregar os mellores expedientes. Un aplauso. Bueno, imos dar agora aos mouchos sabios, como todos os anos. E antes de empezar, eu quería contar que relación hai entre o moucho e a sabiduría. E de paso contarvos un conto de mitoloxía grega que é unha mitoloxía moi rica en contos e moi bonitos, ademais, como outras mitoloxías religiosas. Zeus era o pai de todos os deuses e de todos os humanos e tiña un insoportable dor de cabeza. E entón, para pasarlle ese dor insoportable de cabeza, Hefesto, que era o seu fillo, era o ferreiro dos deuses, era o que os románs lle chamaron Vulcano, e que Velázquez despois o pintou moi ben. Hefesto deulle un machetazo na cabeza e o brillo a cabeza. E da cabeza de Zeus saliu Atenea. Atenea é a deusa da sabiduría, saliu do cerebro de Zeus, que era o pai de todos os deuses. Homero representaba e pensaba en Atenea como a deusa dos ollos brillantes, dos ollos grandes. Lle chamaba Atenea Glaucopis. E a partir de aí os gregos representaron sempre a súa deusa da sabiduría, a Atenea, con eses ollos tan bonitos, pero ao lado sempre coa ave que ten uns ollos como efectivamente definía Homero para ela, que ese é o moucho sabio. Cada vez que hai unha representación da Atenea, da deusa da sabiduría, ao seu lado, ao seu carón, está o moucho sabio. Porque non sei se vos decatades, pero os mouchos, como todos os aves nocturnas, é unha ave tranquila, unha ave sosegada, unha ave que parece que pensa todo o rato, os seus ollos grandes, mirando con calma a todo, examinando todo, e sobre todo, penso eu, da idea de que está preguntándose o porqué. E iso é o que vos quero animar. Tedes que ter espírito crítico, non podedes ser eco de outras opinións, e para iso hai que formaros, para iso hai que formarse un. Para ter unha opinión hai que saber cousas, para poder sopesar esas cousas e sacar unha consecuencia. Hai que saber preguntar os porqués das cousas. Hai que ter intelectualmente moita curiosidade, como Moucho, que se pasa toda a noite cheo de curiosidade, aínda que non sexa intelectual, porque senón non caza nada. Pois a esa xente que xa empeza a ter moita curiosidade, aos dous máis traballadores, en principio, polo menos os de mellores resultados, imos lle dar aos nosos mouchos sabios de Sargadelos. O mellor expediente en ciencias, Uxía López. Mellor expediente en Sociais e Humanidades, Hernán Comesaña Cayetano.
Gracias.